Son un mozo galego, residente en Alemaña, onde creei unha asociación cultural xunto con outros amigos galegos que viven aquí. Pode a Xunta axudarnos a organizar eventos ou actividades culturais? Respondemoslle. A resposta é clara, sí pode. E ademais, non só pode, sino que quere axudar cualquier iniciativa que en cualquier lugar do mundo promova a lingua e a cultura galega. A Subdirección Xeral de Comunidades Galegas, dende aquí, desde Galicia para toda Europa e, por suposto, tamén para América, é responsable de colaborar cos casi 200 centros galegos que temos en todo o mundo para axudarlle na seu funcionamento e, por suposto, tamén na organización de actividades de carácter cultural. Todos os centros galegos do mundo que teñen constituído mozos como a vos ou non tan mozos están inscritos no Rexistro da Galeguidade. Para que? Para saber os que somos, onde estamos e que facemos. Por eso, se tes constituída unha asociación de galegos ou ben tes pensado facela, non dudes en contactar coa Secretaría Xeral de Migración a través da Subdirección de Comunidades Galegas. Simplemente, a través de Galicia Aberta. Seguro que che vamos a poder axudar. Non importa o lugar do mundo onde te encontres, axudámosche.